and claw number 9. It's a long way and we won't come down tonight. When it may be wrong, but baby, it still feels right. And the moon is out, and the stars are bright, and wherever comes gonna be alright. 'Cause tonight you will be mine. Half a cloud, not a night. And there ain't no place that I'd rather be. And we can't go back, but you're here with me. Yeah, the weather's really fine. Half a cloud, not a night. Now you hurt you, and you hurt me. That's just the way it was supposed to be. So baby, tonight let's leave the world behind. Spend some time up on cloud number 9. Well, it's a long way up when we won't come down tonight. Well, it may be wrong, but baby, it still feels right. Oh, no. And the moon is out, and the stars are bright, and whatever comes gonna be alright. 'Cause tonight you will be mine. Half a cloud, not a night. And it ain't no place that I'd rather be. And we can't go back, but you're here with me. Yeah, the weather's really fine. Half a cloud, not a night. When we won't come down tonight. When we won't come down tonight. No, we won't come down tonight. 'Cause the moon is out and the stars are bright, and whatever comes gonna be alright. 'Cause tonight you will be mine. Half a cloud, number 9. And there ain't no place that I'd rather be. And we can't go back, but you're here with me. Yeah, the weather's really fine. Half a cloud, number 9. Yeah, we can watch the world go by. Half a cloud, number 9. Señor alcalde de Ferrol, señor conselleiro de Sanidade, señora alcaldesa de Lugo, voceiros, membros das corporacións de Lugo e Ferrol, galardoados e galardoadas, señoras e señores, especialmente a quienes nos seguen a través da emisión virtual que está a levar este acto a calquera recuncho do mundo a través da rede. Grazas, tanto os que están hoxe aquí neste reducido aforo do Teatro Jofre como a quienes nos siguen a través da rede, grazas a todos por acompañarnos. Hoxe, por razóns obvias, sentímonos máis os que nunca nesta celebración do Día de San Xiao e queremos que o noso primeiro recordo vaya para aqueles que están xa para sempre máis aló desa nube número 9, dese cloud number 9, da que nos falaba esa canción de Bryan Adams que interpretaban para nós Mos e Bea Rivas, artistas ferroláns que van ser algo así como a banda sonora desta celebración do San Xiao neste recén nado 2021 que chega logo de despedir un 2020 que ten cambiado as nosas vidas e a nosa forma de relacionarnos e que se levou a moita xente por diante. Fíxense, o Washington Post, que está moi de moda aquí en Ferrol, é o diario que falou nos últimos días de 2020 do Nadal ferrolá
polo paseo de Papá Noel nunha burbulla polas nosas rúas, pediulle aos seus lectores nos últimos días de 2020 que describisen ese ano cunha frase. O gañador dese concurso que fixo o Washington Post foi un pequeno cidadán de 9 anos. Non puido facelo e describilo mellor. Dixo: é como se vas cruzar unha rúa, miras con coidado ambos os dous lados e de súpeto atropélache non un coche, un submarino. Un virus ao que coñecemos como a COVID-19 e máis familiarmente como coronavirus foi ese submarino que emerxeu nas nosas vidas para converterse nun pesadelo que rachou a nosa lembrada verdadeira normalidade. Unha ameaza que segue viva e que fará que tardemos en recuperar os abrazos, as celebracións, aínda que iniciamos este novo ano cargado de esperanza, pensando na vacina, co desexo de recuperar esa normalidade perdida, a verdadeira, aínda que conscientes debemos ser de que queda tempo e incerteza para longo neste recén iniciado 2021. Este acto de Sanxiao ten hoxe un carácter especial e singular por ese motivo. É a primeira vez que o celebramos cun aforo tan restringido. Con todo, isto será probablemente un dos que teña máis difusión grazas á emisión en streaming que estamos a realizar e polo que me van a permitir todos vostedes enviar un saúdo a todos aqueles que nos seguen, especialmente aos ferroláns que temos espallados por todos os recunchos do planeta e que hoxe queremos que se sintan orgullosos desta cidade, a súa cidade. Non hai este ano insignias de ouro, este ano só recoñecemos un inmenso colectivo de persoas co máis importante e simbólico premio na cidade, o de Ferrolán do Ano. En esta edición, como xa saben, é para todo o persoal sanitario e non sanitario da área sanitaria ferrolá. Hoxe os aplaudimos como naquelas tardes do mes de marzo ás 8, dicíndolles que estaremos eternamente agradecidos por telo dado todo, en ocasións mesmo a súa vida e a súa saúde para facernos chegar ata aquí no día de hoxe. Eles, en representación do inmenso colectivo de profesionais da área sanitaria de Ferrol, van a asinar, para principiar este acto, no libro de ouro do Concello. Neste libro recóllense asignaturas e dedicatorias dos persoeiros ilustres que visitan a cidade e das persoas e institucións favorecidas con algunha das honras e distincións que se conceden, e con isto queremos dar comezo, pois, a esta parte do acto. Asinará, en primeiro lugar, no libro de ouro, dona Sabela Sánchez Trigo, en representación do colectivo de persoal sanitario facultativo. Non se preocupen porque enseguida ela dará lectura a esa dedicatoria que deixa plasmada para sempre nese libro de ouro do Concello de Ferrol. Sabela Sánchez Trigo é a representante do colectivo de persoal sanitario facultativo, un dos 3 colectivos que hoxe homenaxeamos neste acto do Sanxiao 2021, e o Premio Ferrolán do Ano 2020. Isabel está facendo a súa dedicatoria, Sabela Sánchez Trigo, en nome de todos os seus compañeiros que forman ese colectivo de persoal sanitario facultativo. Está xa a piques de rematar e enseguida escoitarémola. Quero aproveitar este momento para decirle sobre todo a aqueles que nos siguen a través do streaming que estamos a emitir que se queden ata o final porque vai merecer a pena. O remate deste acto ten unha sorpresa que espero lles guste a todos e que van a protagonizar unha serie de ferroláns dos que logo falaremos.
vai haber moitas sorpresas ao longo deste acto. Espero que lles agrade todo o que temos preparado. Sabela, cando quera. Recibimos con orgullo este recoñecemento por parte das cidadás e cidadáns de Ferrol. Pola vosa responsabilidade, por acompañarnos neste desafío de incertidume e de medo, e por darnos o voso alento nos momentos de vacilación. Grazas. Sabela Sánchez Trigo, en representación do persoal sanitario facultativo. Asina agora dona Gemma García Rivera, en representación do persoal sanitario non facultativo. Principia a súa dedicatoria nese libro de ouro e a verdade é que sentímonos raros, estranos este ano, danse conta que o habitual, sempre que nos demos la man, incluso nos biquemos, nos abracemos, este ano non é posible, guardamos as distancias de seguridade, algo que lle pedimos a todo o mundo encarecidamente, tal e como está a volver a poñerse a situación con relación aos casos COVID. Eles, mellor que ninguén, saben o que se está a pasar nos hospitais. Por ese motivo pedimos a todo o mundo responsabilidade. En canto remate esa dedicatoria, tamén dará lectura á mesma para que todos vostedes sexan testigos do que hoxe estamos vivindo aquí neste día de San Xiao. Moitas grazas por este premio. Só con responsabilidade, confianza e solidariedade podemos acadar os logros. En este, a meta, cada vez está máis cerca. Grazas. Gemma García, responsable de Personas non sanitarias da área de Ferrol. Por último, asina agora no libro de ouro do Concello de Ferrol, don Andrés Rei Jove, en representación do persoal non sanitario, porque toda esa familia sanitaria da área ferrolá é moito máis que médicos e enfermeiros. Hai moitísima máis xente da que imaginamos que traballa para que os facultativos, os enfermeiros, o persoal sanitario poda facer o seu traballo, xente en mantenimento, bueno, infinidade de lugares que logo percorreremos xunto con vostedes. Enseguida escoitaremos o que deixa plasmado nese libro de ouro o persoal non sanitario da área sanitaria de Ferrol. Unha área sanitaria moi ampla que abarca dende Mañón ata Monfero. Son moitos concellos os que abrangue esta área sanitaria de Ferrol. E hoxe esta homenaxe vai para todos e cada un dos profesionais que traballan dentro desta gran área sanitaria de Ferrol. Andrés Rei Jove representa o persoal non sanitario e enseguida saberemos que deixa plasmado para sempre nese libro de ouro do Concello de Ferrol. Muchas gracias. En nombre del personal no sanitario del área sanitaria de Ferrol y en el mío, agradecer este reconocimiento al trabajo colectivo. Impulsos como este hacen que sintamos el apoyo y la cercanía de nuestros vecinos y nos sirven de acicate para seguir progresando. Muchas gracias. Andrés Rey, ingeniero técnico del Servicio de Mantenimiento del área sanitaria de Ferrol. Gracias. Como lles comentaba ao inicio, hoxe aquí imos ter moitas emocións e agradecementos.
Non é fácil iniciar un novo ano logo de todo o vivido en 2020. Ano de despedidas, sen poder decir adeus, de dor, pero tamén de descubrir a moita xente boa que puxo por diante o ben común ao seu propio. Agora volve a música a este escenario. Cóntannos, Bea e Mos nesta canción, que o mellor é non falar antes do primeiro café da mañá. Un título inspirador, en calquera caso. Please don't talk to me before my morning coffee. É un tema de O Sister que versionan magníficamente estes dous grandes músicos ferroláns, Bea Rivas e Carlos Mosquera, Mos. At this stage in my life, nothing can conceal the fact that I love you. I'm so crazy for you. You are in my thoughts every day. Living with you sounds rare, but I feel there is something just you know. Please don't talk to me before my morning coffee. It's the most important rule. I can have a conversation with you. I'm losing clumsy, still asleep. Oh, honey, stay away from me before my morning coffee. You don't know how grumpy I can be. I take my waking slow. My head is going to explode. I'm alone without my caffeine dose. Please don't talk to me before my morning coffee. That's my advice to you. I can say anything that makes sense. I'm losing movie coffee, half asleep. Stay away from me before my morning coffee. My behavior could be far from best. Just want to say, oh dear, sounds to me like gibberish. Coffee is the only thing I need. Neste día de San Xiao conmemoramos tamén a Irmandade co Concello de Lugo. O pasado ano, fíxense, lembro a fotografía que deste día puidemos facerlle ás corporacións de Lugo e Ferrol. Todos xuntos situáronse no balcón deste teatro para posar ante os medios de comunicación. Recordo como os compañeiros dos medios e eu mesmo lles pedíamos que se xuntasen un pouquiño máis para que entrasen todos no mesmo plano. Este ano, esa foto a faremos, haberá foto, pero non poderemos estar tan xuntos físicamente, aínda que xuntos van ambos os dous concellos, Lugo e Ferrol. Fíxense, Ferrol está presente cada ano en Lugo, por exemplo, en Semana Santa,
tamén con motivo da ofrenda do antigo reino de Galicia na celebración do Corpus, nas festas de San Froilán, co Día de Ferrol, ou a través do legado cultural de persoaxes como Carballo Calero, a quen a pandemia non nos permitiu lembrar e homenaxear como correspondería. Celebracións, cultura, festas e incluso música co pasodobre Lugo-Ferrol, que conmemora a inauguración fai xa moitos anos desa liña ferroviaria Lugo-Ferrol, que nos recorda que ambas as dúas cidades están unidas tamén en reivindicacións comúns de atención por parte das administracións para compensar eses desequilibrios territoriais que seguimos padecendo, sobre todo en materia de infraestructuras. Lugo é a capital da provincia que podemos considerar a auténtica despensa de Galicia e de parte do país, e Ferrol é a capital da comarca na que radica o polo industrial do noroeste español. Dúas cidades hermanadas, dúas cidades que se complementan á perfección. Sen máis, e para conmemorar este acto de irmandade, neste ano 2021, ten a palabra o alcalde de Ferrol, Ángel Mato. Conselleiro, alcaldesa, concelleiros e concelleiras da Corporación de Lugo, compañeiros de corporación, autoridades, moi bo día a todos e todas. Benvidos a este acto no que cada ano Ferrol celebra, ademais dunha das súas festas máis tradicionais, a Irmandade con Lugo e a entrega da distinción de Ferrolán do ano. A de hoxe, certamente, tal e como se ten dito, é unha ceremonia certamente ben especial. Xa ven vostedes as butacas que quedan libres neste teatro. Recórdanos que vivimos aínda momentos tremendamente complicados, pero penso que tamén nelas podemos ver o baldeiro que deixaron eses milleiros de persoas que xa non están con nós por causa da pandemia. A elas e ás súas familias, aos seus achegados, quero trasladarlles en primeiro lugar o pesar do Concello e de toda a cidadanía de Ferrol. O momento é triste, é certo, mas tamén hai motivos para a esperanza e optimismo. Con frecuencia, no medio das calamidades, atopamos xente na que mirarnos reflectidos e cuxos actos nos empuxan a ser millores e seguir cara adiante. Hoxe temos a sorte de que nos acompañen aquí, no Jofre, en representación de centos de compañeiras e compañeiros. Varias destas persoas de vontade inquebrantable que destacaron e continúan facendo como vanguarda da nosa sociedade na loita contra a Covid. É un orgullo, pois, contar coa presencia de Isabela Sánchez Trigo, coa presencia de Gemma Sánchez García Rivera e coa presencia de Andrés Rei Jove para que reciban en nome de tantos e tantos profesionais da área sanitaria de Ferrol o recoñecemento da súa veciñanza. Un recoñecemento a todos eles e todas elas as que só se lles pode decir unha cousa. Grazas, moitísimas grazas por todo este traballo que fixestes e seguides facendo ao longo de todo este tempo. É por iso que este 7 de xaneiro, de forma excepcional, non vai a ter outro recoñecemento público que o que a cidade, na súa voz, o noso nome, o da corporación, vos quere tributar exclusivamente a todas e a todos vos.
Todos pasamos por momentos difíciles. Para algúns, incluso foron momentos extremos. Pero poucas situacións son comparables a ter nas propias mans a vida de persoas afectadas por unha enfermedade da que, cando comezou a estenderse, apenas se sabía que había a ser unha das máis contaxiosas ás que nos enfrontamos nunca antes. E que, convén non olvidalo, mata. Non envexo en nada o peso de semellante responsabilidade en momentos nos que é inevitable aprender sobre a marcha e correxir erros do xeito máis áxil posible. Todas esas imaxes das persoas que traballan nos centros sanitarios uníronnos a todos e todas nos momentos máis duros. Déronnos un motivo para compartir, aínda que só fose durante uns minutos ao día, experiencias e palabras de ánimo. Négome a aceptar esa idea de que, pasado o peor, esquezamos rapidamente o único bo que nos vai deixar esta enfermedade. Xuntos, sempre, somos moito mellores e moito máis fortes. Os vínculos que, como hoxe renovamos Ferrol e Lugo, esta relación de irmandade que nace de compartir obxectivos baseados no ben común, marcan o camiño para construir un futuro mellor. Volvo a insistir, xuntos, co empeño de non abandonar a ninguén a súa sorte. Esa, precisamente, ten que ser o alicerce sobre o que reconstruir neste novo 2021. A solidaridade. Todo aquilo que a crise do 2020 foi derrubando. E esa solidaridade comeza por aqueles dereitos que en Europa se consolidaron co estado de benestar. Convén recordalo, despois da peor traxedia que viviu o continente como foi a Guerra Mundial. Da crise temos que saír necesariamente cun sistema público de saúde moito máis forte, conselleiro. A sanidade universal, así como a educación pública, son mecanismos imprescindibles para dotar desa igualdade de oportunidades a todas as persoas. Pensando en Ferrol xa, espero que este ano de crise se convirta nun ano de oportunidade, especialmente para a nosa querida empresa Navantia, ese motor económico dunha comarca inteira. Urxen investimentos para a súa modernización, como a imprescindible carga de traballo ata o inicio de programa das fragatas F-110. Ese asteleiro ferrolán tan noso debe dotarse dun dique cuberto para ser competitivo durante as próximas décadas. Ten que seguir afianzándose entre os millores do mundo na súa categoría. E, por outra banda, as súas potencialidades encaixan con eses modelos novos de transición enerxética que están en marcha en todo o mundo e que se intúe no medio da coxuntura creada por esta pandemia que se van a acelerar. Dispoñemos do talento, do coñecemento e temos moito avanzado en canto aos medios. Somente se necesaria unha aposta firme e decidida polas enerxías verdes, a través da innovación e o desenvolvemento, con esa imprescindible e necesaria creación dun centro de investigación e seguir insistindo na posibilidade de instalar enerxía eólica mariña nas nosas costas. Insisto, o 2021 é o momento de darmos pasos a prol deses obxectivos. Ao beiro desa revolución verde e dos fondos de recuperación que Europa vai a poñer a dispor
dos países para remontar esta difícil situación. Esta cidade ten eivas importantes. Xa se dixeron aquí, as comunicacións terrestres ou a recuperación demográfica. Pero o naval, sempre está por diante. E asegúrolles que sen algo este alcalde non va a aforrar esforzos é precisamente en chegar ata onde lle sexa posible para conquerir esa modernización da nosa industria. Para rematar, quero reiterar o meu agradecemento aos nosos homenaxeados, que están aquí tan ben representados neste Teatro Jofre. Agradecerlle, como sempre, a Corporación de Lugo, a súa alcaldesa, especialmente. Esa cidade irmá, compartir con nós, unha vez máis, este día tan especial. Tamén o Conselleiro de Sanidade. E, sobre todo, a todas as ferrolás e ferroláns polo seu xeralizado comportamento exemplar ao longo deste ano tan difícil. Dende hai case 10 meses, cando as nosas vidas viraron dunha maneira impensable. A todos eles, moitas grazas. En outubro, Lugo celebrou, con motivo do San Froilán, o 20 aniversario deste irmanamento. Agardemos que no San Froilán deste ano que principiamos teñamos avanzado na recuperación da normalidade e, polo tanto, podamos encontrarnos novamente en Lugo. Hoxe Lugo corresponde coa súa visita da Corporación Ferrolá con motivo do San Froilán neste día de San Xiao, neste día grande de Ferrol. Ten a palabra a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez. Moi bo día a todos e a todas, alcalde de Ferrol, conselleiro de Sanidade, portavoces das corporacións de Ferrol, aquí representados e os de Lugo, a todos os presentes, aqueles que nos siguen por streaming tamén, e, como non, os homenaxeados do día de hoxe que nos unimos pois ás verbas que xa se dixeron aquí, o recoñecemento a ese gran traballo que fixéchedes, que facedes e que seguiredes facendo. Estou totalmente convencida. Pero non quería tampouco deixar de facer e sumarnos tamén ese recoñecemento àqueles que xa non están. Aqueles que non foron quen de superar esta terrible enfermidade e que incluso tuveron que deixarnos e abandonarnos sin poder ter a un familiar e que tamén vos tuveron aí en eses momentos con esas palabras de alento para que se fosen tranquilos e tuveran un último un riso e unha última palabra de cariño a falta dos seus seres queridos e dos seus familiares. Por lo tanto, esa labor tamén a levades no voso haber. Son momentos complicados e difíciles onde moitos sectores estuveron aí a pie de cañón traballando arreo para intentar dar certa normalidade á situación. No Concello de Lugo, o pasado 30 de novembro, o ano pasado, xa facíamos tamén un recoñecemento aos servicios esenciales, aprobámoslo por unanimidade no Pleno, onde estaban outros sectores tamén, como servicios sociais, forzas e corpos de seguridade, alimentación, limpeza, transportes, todos aqueles que en aqueles primeiros momentos estuveron aí facendo que seguise funcionando medianamente o noso país, os nosos povos, as nosas cidades. E, por lo tanto, quixemos facer ese recoñecemento ás pensas de poder facer un acto de entrega das medallas de ouro da nosa cidade a todos os sectores onde, evidentemente, tamén estades todas as áreas sanitarias, tanto o personal sanitario facultativo como o personal sanitario como o personal non sanitario. Porque é certo que si todos eses sectores estuveron a pé en primeira liña e moi preto da situación, vos a vivichedes desde dentro
desde as entrañas. E se esa cifra que hoxe lembramos aquí de persoas que xa non están con nós non foi maior, foi gracias ao vosso esforzo, ao vosso traballo, a toda esa profesionalidade que foi máis aló da profesionalidade, foi en clave tamén persoal, donde dechedes o mellor de vós mesmos. Por lo tanto, nos sumamos a ese recoñecemento que dende o Concello de Ferrol se vos fai a toda a área sanitaria de Ferrol, polo inmenso traballo que, como decía, fixéchedes, facedes e seguiredes facendo. Nun momento que sigue habendo moita incertidume, onde non sabemos como vai evolucionar esta situación, vai ir cambiando, non sabemos se melloraremos, empeoraremos. Isto, evidentemente, non depende nin do bon facer, nin das boas vontades, e, polo tanto, debemos de estar preparados tamén para todo, para afrontar da mellor maneira posible e sair reforzados desta situación. O que si puxo de manifesto, e me sumo as palabras do alcalde, é a importancia de ter o estado de benestar, un sistema sanitario fornido, fortalecido, donde podamos dar resposta ao día a día e onde podamos tamén soportar cando veñen situacións adversas e complexas como as vividas. E a importancia da aposta clara e decidida pola investigación, polo I+D+I, para poder ir avanzando como sociedade, ir evolucionando. Isto é moi importante, o estamos vendo agora con esta tan ansiada vacina que estamos esperando todos que podamos practicala na totalidade da poboación, que, ademais, evidentemente vai a ser un salto importantísimo, pero non é o único para seguir loitando contra esta terrible pandemia que nos está a tocar vivir. Empezamos un ano, o 2021, un ano que, como digo, siga habendo incertidumes, siga habendo medos, siga habendo tamén unha carga psicolóxica xa social de toda unha sociedade, pero creo que tamén ten que ser o ano da esperanza, da ilusión, o ano no que vexamos un horizonte a medio prazo, un horizonte onde recuperemos certa normalidade. Moitos hábitos chegaron para quedarse, pero temos que ir avanzando para recuperar certa normalidade. Eu aquí, como facíamos hai escasos meses en Lugo, quero seguir reivindicando o papel municipal, o municipalismo, as entidades locales, que estivemos tamén desde o minuto cero, en primeiro lugar, tomando moitas decisións, que en moitos casos son competencias propias, pero en moitos casos tamén eran competencias impropias, pero eran necesarias para atender tamén esta situación. E o facíamos, en primeiro lugar, contribuindo a facer de muro de contención da pandemia para evitar a súa propagación, facendo esforzos en limpeza, facendo esforzos en intentar tamén o cumplimento das normas das autoridades sanitarias para evitar esa propagación. Fixemos un escudo social impresionante, se xa de por sí temos moitos esforzos adicados a este fin. En este momento entendíamos que era o primordial, sobre todo pensando en esa cadea máis deble da nosa sociedade, as persoas vulnerables, as persoas con escasos recursos, as persoas onde a mellor non poderían atenderse por si solas e necesitan tamén a atención das administracións, e aí fixemos tamén un esforzo moi importante. Pero tamén no eido económico, porque nos preocupa tamén a situación económica, porque entendemos que detrás desta crisis sanitaria sin precedentes, sin paliativos, ven unha crisis social e económica que intentamos tamén contribuir para paliar eses efectos negativos que poida ter e para intentar recuperar canto antes a situación e que tampouco ninguén se queda atrás, porque evidentemente detrás desa crise económica virán máis preceptores de servizos sociales, máis preceptores de prestacións das administracións e, polo tanto, teremos que reinvertir esa situación, revertirla, para que teñamos capacidade de pensar nun futuro. Así o fixemos como en Lugo, en moitísimos concellos, en casi todos os concellos, independentemente, como digo, das competencias, pero sí tiñamos moitas incumbencias e, polo tanto, todo aquilo que fose un problema
para a nosa veciñanza era un problema tamén local. E fixemos iniciativas de contención, como decía, na propagación, no ámbito social e tamén no ámbito económico, poñendo medidas en riba da mesa para paliar esta situación. Pero tamén pensando xa, e seguimos tomando medidas pensando en ese futuro a medio e largo plazo que é tan necesario para intentar reactivar tamén a economía. E nós acabamos de aprobar tamén por unanimidade no pleno unha nova iniciativa para ter capacidade de captación de inversións. Unha estrategia que denominamos Lugo Transforma, que llevamos a dedicar 12 millóns de euros para este fin, coa iniciativa e coa capacidade de poder captar empresas que se implanten na nosa cidade, así ser capaces de paliar esa perda de emprego que se vai a xerar inevitablemente, sobre todo nunha cidade como Lugo, onde ten moita dependencia dos servicios terciarios, do sector servizos. Necesitamos ir acompasando con outras medidas para ter capacidade de revertir a situación, para evitar que moitos veciños e veciñas das nosas vilas, dos nosos povos, das nosas provincias e da nosa comunidade autónoma, teñan que evitar coller a maleta e marchar, porque xa é triste ter que facelo en calquer situación e máxime en unha situación de pandemia como esta que estamos a vivir. E por eso queremos ser proactivos e por eso queremos seguir reivindicando o papel fundamental das administracións locales, porque somos as máis próximas aos cidadáns, porque somos os que coñecemos de primeira man as necesidades dos nosos veciños e veciñas, e somos a veces os que temos capacidade de actuar de maneira máis inmediata, independentemente, como digo, das nosas competencias. Por lo tanto, seguiremos reivindicando o que vimos reivindicando dende fai anos, porque seguimos tendo moitos déficits, moitas eivas nas nosas reivindicacións. Nos sumamos a Ferrol en esas reivindicacións de infraestructuras. As comunicacións son importantísimas, son necesarias para vertebrar o territorio, para ter realmente unha vertebración tamén e unha cohesión social, porque senón quedan os territorios aillados e non teñen capacidade de crecemento. Por lo tanto, seguiremos reivindicando as infraestructuras viarias, marítimas, aí no caso de Ferrol, tamén ferroviarias, e seguiremos en esa loita, alcalde, de conseguir esa unión entre Monforte, Lugo, Coruña, Ferrol, para non quedar todo o norte da nosa comunidade aillada. É unha reivindicación que estamos xuntos, seguiremos xuntos e seguiremos reivindicando para que sexa unha realidade. E as comunicacións, como decía, son importantísimas, pero non só as comunicacións físicas, terrestres, que evidentemente o son, pero hoxe en día sabemos que as comunicacións tecnolóxicas tamén son moi importantes e xogan un papel moi importante. E o vimos en esta situación de pandemia, donde, máis que nunca, fixemos uso das mesmas para comunicarnos, para poder despedirnos desos seres queridos que non tuveron oportunidade de facelo presencialmente. E, por lo tanto, vemos que incluso para o desenvolvemento económico, para o mundo laboral, siguen sendo un piar importante e cada máis, viñeron con intención de quedarse e de dar un cambio tamén á concepción incluso do teletraballo e de outras portas que se abren. E, polo tanto, aí debemos de facer tamén un esforzo para implementar esas novas tecnoloxías, para implementar destas administracións a administración electrónica e fomentar o seu uso, porque tamén isto nos iguala moito máis no territorio, nos permite vertebrar tamén o territorio e nos permite xerar riqueza e emprego en nos rincóns máis insospeitados do noso territorio. Por lo tanto, aí abrimos unha nova vía. E seguiremos reivindicando o que facíamos, o que xa viñamos facendo e traballando con anterioridade, de buscar esas cidades resilientes, esas cidades sostibles, esas cidades que aposten polo medio ambiente como canle de futuro, como canle de desenvolvemento. Nos, dende o Concello de Lugo, tamén levamos a cabo moitas estrategias en este eido, que tamén se puxo de manifesto en esta situación de pandemia a importancia de ter esas cidades resilientes, esas cidades sostibles, esas cidades onde introducimos novos conceptos como bosques urbanos, como aldeas urbanas, onde queremos diseñar o crecemento das mesmas dunha maneira máis sostible, primeiramente pola loita do cambio climático, que ten que ser un eixo tamén prioritario nas administracións, pero por outra banda, e dada esta situación, tamén polo comportamento que van tendo estes espazos naturales,
e de cara a posibles pandemias que se poidan dar no futuro, porque non estamos exentos de que unha vez superada esta, que estou convencida que a superaremos, poidan vir outras. E, polo tanto, se temos diseñado as cidades en este eido, seremos cidades tamén máis combativas en estes novos frentes que se van dando. E, polo tanto, esta é outra das reivindicacións que seguiremos tendo en común, das que seguiremos apostando para ter capacidade de crecemento e desenvolvemento, para xerar riqueza, para xerar emprego e para que teñamos futuro, porque sin elo as cidades, os territorios, os povos non teríamos capacidade de ter futuro, de ter crecemento. Esta é outra das loitas que seguiremos a ter. Eu xa para ir rematando, agradecer novamente ao persoal sanitario facultativo, o persoal sanitario non facultativo, o persoal non sanitario, a vosotros tres, en nome de todos os colectivos, de todas as persoas que representades, que son moitas, tanto aquí na área sanitaria de Ferrol como na totalidade do noso territorio. Moitísimas grazas por ese gran traballo que, como digo, fixéchedes, facedes e seguiredes facendo, que vai máis aló do profesional, que vai en clave persoal, que outra das postas en valor desta situación é a calidade humana que saleu e se veu e floreceu a raíz desta pandemia e, polo tanto, no meu nome, no nome da cidade de Lugo, aquí representada hoxe polos distintos partidos da Corporación de Lugo, trasladarvos que tedes todo o noso respeto, admiración e gratitude, de verdade. Moitísimas grazas e feliz San Xillao, convencida de que son momentos malos, son momentos duros, pero superaremos esta situación e teremos capacidade de futuro e crecemento, porque así seguiremos a loitar desde as distintas administracións, que non quero tampouco rematar sin decir que necesitamos baixar o nivel de crispación. En este momento tan difícil que estamos vivindo, non se poden ver episodios como vivido onte en Estados Unidos, non se pode poñer en discusión as democracias. Temos que traballar para afianzar realmente as democracias e temos en este momento tan difícil que ter todos a altura de miras, poñer os intereses colectivos por riba dos intereses individuais, que debemos de traballar en esa loita mermando e baixando o nivel de crispación, tendendo a mao entre as distintas administracións. Dentro do Concello de Lugo fixemos desde o minuto cero, primeiramente co Goberno Central, cando tiña as competencias, despois coa Comunidade Autónoma Galega, cando se lle traspasou as competencias, coa Consellería de Sanidade, coas que temos máis fluidez na comunicación por cuestións obvias, e nos o decimos, pode haber erros na toma de decisións, evidentemente, son momentos, como digo, complicados, sin precedentes, sin parangón, pero estou convencida que todos temos un obxectivo común, que é a eliminación da pandemia, do virus, e temos que mirar todos para diante con esa vocación de ter a mão tendida, de chegar a puntos de acordo, e, dende logo, dende o Concello de Lugo, así será, con todas e cada unha das administracións, intentando aportar, intentando sumar, intentando mellorar. Sempre as situacións son mellorables, pero desde o respeto institucional e desde esa loita por baixar a crispación social, sobre todo en estes momentos tan complicados. Reitero, moitísimas grazas, parabéns polo merecido recoñecemento que hoxe vos fai a cidade de Ferrol, e en esta loita non estades sós, estamos toda a sociedade detrás. Moitísimas gracias e feliz San Xillao. Pois como di a alcaldesa de Lugo, nesta loita estamos todos e todas. Queremos deixar un recordo de este día de San Xiao, deste 21 aniversario deste irmanamento entre Lugo e Ferrol. Convidamos aos rexedores a que fagan aquí no escenario ese intercambio de agasallos. O Concello de Ferrol vai facer entrega á alcaldesa de Lugo dun recordo deste ano 2021. Ano que o Concello de Ferrol adica ao arquitecto Rodolfo Ucha con motivo do 40 aniversario do seu falecemento. Trátase dun azulexo que reproduce a fachada deste teatro, deseñada esa fachada por Rodolfo Ucha, xunto a esa imaxe vai ao seu rostro. Este insigne arquitecto deixou
o seu legado modernista na nosa cidade a través de singulares edificios que están espallados por todo o barrio da Magdalena. Pola súa banda, o Concello de Lugo vai facer entrega dunha peza de cerámica de Sargadelos que representa un carballo. Eu vou a improvisar aquí, pero penso que ese carballo ben podería ser o que ocupaba un lugar privilexiado neste ano que ano de peregrinacións a Santiago. No punto no que confluían os camiños do norte e o primitivo había un gran carballo de máis de 300 anos. Ese carballo, desgraciadamente, desapareceu, pero podería ser este o que simbolice este ano xacobeo 2021 con ese carballo que unía os camiños do norte e primitivos. Aí están eses agasallos que perdurarán como recordo deste 21 aniversario. Voltamos á música, voltamos á música con este magnífico dúo que forman Bea Rivas e Mos. Eles interpretan unha canción que coñecen todos vostedes, que foi todo un éxito naqueles días do confinamento, que firmou o grupo Vetusta Morla e que cantaron infinidade de artistas deste país, cada un dende a súa casa. Hoxe, eles dous fan unha versión de ese tema titulado Los abrazos prohibidos. Los ángeles de alas verdes de los quirófanos, por los ángeles de alas blancas del hospital, por los que hacen del verbo cuidar su bandera y tu casa, y luchan porque nadie muera en soledad, por esas centinelas que no duermen, para que el enfermo sueñe que va a despertar, sin venderle a su miedo y usando su piel como escudo, moviendo las camillas del peligro como un vals, por los que hacen del trabajo sucio la labor más hermosa del mundo y pintan de azul la oscuridad. Cada noche aplaudimos en los balcones, la muerte huye con sus dragones, callamos al silencio un día más. Nunca olvidaremos nuestro ejemplo, nunca olvidaremos la dedicación. Nunca olvidaremos ese esfuerzo, nuestro amor es nuestra inspiración. Por los que nunca miran el reloj mientras curan, por los que hacen suyas las heridas de los demás, por los que merecen los abrazos prohibidos y se meten contigo en la boca del lobo sin mirar atrás, por los que hacen del trabajo sucio la labor más hermosa del mundo y pintan de azul la oscuridad. Cada noche aplaudimos en los balcones, la muerte huye con sus dragones, callamos la boca al silencio un día más, porque ya os habéis ganado a pulso el aplauso más largo del mundo, respeto y dignidad. Cada vez que salimos a los balcones, el miedo huye con sus dragones y callamos al silencio un día más. Supervivientes
me cansaré de celebrarlo. Emotivo tema, emotiva canción. Poderíamos dicir que este tema que acaba de soar é unha bela descrición do porqué da distinción do Ferrolán do ano 2020 que entregamos hoxe. Pero todo ese mérito, por unanimidade, a Corporación Ferrolá decidiu otorgar o Premio Ferrolán do Ano a todo o persoal da área sanitaria de Ferrol, tal e como recolle o acordo plenario do 26 de novembro, o que dá lectura a continuación o secretario municipal, don Leopoldo Moure García. O excelentísimo Concello Pleno, en sesión celebrada o día 26 de novembro de 2020, adoptou o seguinte acordo. Proposta de aprobación da concesión do título Ferroláns de Ano 2020 aos colectivos do persoal de área sanitaria de Ferrol na primeira liña de loita contra a pandemia denominada coronavirus. Examinada a proposta que leva a alcaldía a presidencia que textualmente di: a enfermidade COVID-19 causada polo coronavirus SARS xurdiu na cidade china de Wuhan a finales de 2019. Foi declarada pandemia mundial pola Organización Mundial da Saúde no mes de marzo deste ano e afecta xa a máis de 54 millóns de persoas. Neste contexto, España é un dos que con máis virulencia sofre o seu impacto con 1,5 millóns de pacientes diagnosticados na actualidade. A propia OMS destacou o traballo dos sanitarios españois a través do seu director para Europa, o alemán Hans Kluge, que manifestou sobre a situación de España sentirse profundamente impresionado polo heroísmo dos traballadores en primeira liña. Efectivamente, son moitas as persoas que, dende as súas respectivas responsabilidades e tarefas nos centros sanitarios públicos ou en outros servicios, estiveron en contacto directo conformando a primeira liña de loita contra esta pandemia cos pacientes afectados por esta pandemia. Dende os centros de atención primaria ao complexo hospitalario universitario de Ferrol, este amplo grupo de persoas colocouse na vanguarda deste combate. O esforzo do persoal sanitario facultativo, do persoal sanitario non facultativo e do persoal non sanitario contra o COVID-19 permitiu atender un elevado número de casos de pacientes infectados e vítimas mortais, realizando incluso, máis alá de súas obrigas, unha labor de profunda humanidade ao acompañaran os enfermos ingresados e as persoas que nas últimas horas de vida non podían ter preto deles aos seus familiares. Esa responsabilidade puxo en perigo a súa propia saúde persoal, ata o punto de ser o colectivo máis afectado pola pandemia do noso país, alcanzando máis de 75.000 infectados e máis de 60 falecidos, según datos facilitados polo Centro de Coordinación de Alertas e Emerxencias Sanitarias. Dende o comezo da crise sanitaria, a cidadanía ferrolá recoñeceu con constantes mostras de agradecemento e solidaridade o seu espírito e sacrificio, os graves riscos e costes persoais que sufriron e incluso os perigos derivados dos contagios. Razóns pola que se considera que son todo un referente para a nosa sociedade e para as nosas institucións polo sacrificio persoal en favor da saúde pública e do benestar do conxunto da nosa poboación na loita contra a maior pandemia global que asolou a humanidade no último século. A Xunta de Voceiros, na reunión do día 16 de novembro deste ano, acordou por unanimidade destacar a importancia da proxección da exemplaridade persoal destes colectivos que continúan librando a batalla nas comarcas de Ferrol e Ume Ortegal e a vontade de simbolizar neles o recoñecemento ao seu comportamento exemplar. En consecuencia, proponse ao excelentísimo Concello Pleno conceder o título de Ferroláns do Ano 2020 aos colectivos de persoal da área sanitaria de Ferrol, en contacto directo cos pacientes afectados pola COVID-19, en recoñecemento co seu encomiable nivel de profesionalidade, vocación de servicio, exemplaridade cidadá e o seu compromiso e entrega incondicional na loita contra esta pandemia, expostos a unha alta e agresiva carga viral e facendo frente a longas horas de traballo. Estas distincións serán entregadas o día 7 de xaneiro de 2021, festividade de San Xiao aos representantes dos seguintes colectivos da área sanitaria de Ferrol: persoal sanitario facultativo, persoal sanitario non facultativo, persoal non sanitario. Previa deliberación, a Corporación Municipal, en votación ordinaria e por unanimidade dos asistentes, acordou aprobar a proposta transcrita.
Ben, pois, por todo isto, non nos cansaremos de decirvos grazas. Grazas pola vosa dedicación e polo voso traballo. Pero antes de entregar os galardóns, permítanos facernos pequenos, converternos nun neno ou nunha nena pequena, que vai ser o caso, para, a través do relato dunha pequena ferrolá, recordar o que temos vivido ata chegar hoxe aquí. Tamén aproveitemos para coñecer mellor a toda esa gran familia profesional que hoxe queremos homenaxear co Premio Ferrolán do Ano. Queridos Reis Magos, este ano decateime dunha cousa. Sempre que vos escribo é para pedir algo, pero nunca o fago de novo para agradecérvolo. Ben sabedes que me gustan os xoguetes o que máis, pero desta volta víchedes que quixen reservar agasallos e desexos para toda a miña familia. En realidade, foron só dúas peticións, saúde e traballo. Non é que eu saiba moito disto, pero son as dúas cousas que máis se repetiron estes días de felicitacións. O certo é que para min tamén foi un ano raro. Ao principio, gustábame a idea de non ter que ir á escola, a verdade, mais cando pasaron as semanas, botaba moito en falta os meus amigos. Pasámolo mal. Eu non podía xogar nas prazas, nin visitar os meus avós, pero teño a sorte de telos. De momento, a eles xa lle puxeron a vacina e queda pouco para poder velos en cristais e que podan dar unha aperta desas fortes das que me intentaba zafar sempre e agora boto tanto de menos. En cambio, a miña amiga Sara morreu xa a súa avoa. Choraba moito cando falei con ela. Meu pai explicoume que estaba a morrer moita xente, avós a maioría, pero tamén persoas máis novas. Tive moita pena por eles e por as súas familias. Un día puidemos falar coa miña tía. Había tempo que non había, pero tampouco falara con ela. É enfermeira e sei que traballa todo o día. Vinlle a cara e casi non a recoñecín ao outro lado da pantalla. Estaba cansa, tiña olleiras, agochaba o sorriso de sempre. Era a miña tía e as súas compañeiras as que estábamos dando folgos cada día. Aos médicos e médicas, as auxiliares e os celadores, as persoas que limpan os hospitais, as que están nas súas oficinas. Era por eles, porque ficábamos na casa sen sair, porque lavábamos as mans tucias de veces ao día. A eles queríamos facerlles chegar toda a nosa enerxía e recoñecemento. Aplaudirlles era o xeito de darlle as grazas. Preguntei a miña tía se nos escoitaba e emocionouse. Escoitábanos cada día. Saían tamén a aplaudir ás portas do hospital e neses 5 minutos aparecía de novo o sorriso agochado. Agradecer ao Concello de Ferrol o recoñecemento que ten otorgado á área sanitaria de Ferrol de forma unánime, agradecer tamén, lóxicamente, aos profesionais polo seu traballo 24 horas 365 días ao ano, profesionais sanitarios e non sanitarios da área sanitaria. É un orgullo pertenecer á gran familia da área sanitaria de Ferrol e agradecer tamén á cidadanía o esforzo, a colaboración e o apoio que está a sentir a área sanitaria. Un obxectivo noso importante é acadar a identificación da poboación con os seus dispositivos sanitarios públicos, os centros de saúde e os hospitais públicos da área sanitaria. Dende saúde mental entendemos que este está a ser xa un tempiño longo, duro, física e emocionalmente. E por iso que non nos podemos esquecer de que os profesionais sanitarios, ademais de ser coidadores profesionais, somos persoas que as nosas características persoais, con o noso contexto, a nosa situación familiar. É especialmente importante por iso que tamén nos coidemos para poder coidar do xeito axeitado os demais. É moi importante coidar para seguir coidando. Nosotros lo que hacemos fundamentalmente es
gracias a nuestro equipo que tenemos aquí, es dotar y prevenir a la gente con material frente al COVID-19. Sobre todo lo que tenemos en mente siempre es facilitar el material a los sanitarios para que estén protegidos en todo momento y puedan actuar con los pacientes con la máxima seguridad. A ver, a nosotros la sensación que nos produjo siempre fue, primero, orgullo por el reconocimiento que nos hacían durante los tiempos duros y después intentar que la población se conciencie de que no solo valen los aplausos, sino que tenemos que tener conciencia de lo que hacemos fuera de nuestras casas. En el servicio de microbiología estamos todos muy orgullosos de haber sido elegidos ferrolanos del año. Creo que es un honor para todos. Desde aquí queremos transmitir un mensaje de ánimo y consuelo a todos los que perdieron algún ser querido durante la pandemia. También transmitir mucho ánimo a todos los que les está costando tanto trabajo sacar adelante sus negocios, a todos aquellos que perdieron su trabajo. Y digo que mucho ánimo porque estamos casi al final de la pandemia. Nosotros, los microbiólogos, somos los que hacemos las pruebas PCR y hacemos muchas. Nos gustaría que todas fueran negativas. Para ello es muy importante que toda la ciudadanía siga todas las normas, es decir, que se pongan mascarilla, que mantengan una distancia social, que se laven las manos y sobre todo también que cumplan las normas que nos dictan el Comité Clínico en Galicia. Mucho ánimo a todos. Muchísimas gracias por haber pensado en nosotros para este reconocimiento en este año que ha sido tan difícil para todo el mundo y del que nosotros hemos salido reforzados como equipo y que nos ha ayudado a recordar que nuestro trabajo no es solo cuidar, sino también acompañar y consolar en estos momentos tan difíciles. Nunca a lo largo de toda nuestra carrera, ni nosotras ni ninguna de nuestras compañeras habíamos vivido nada parecido, no tanto en situaciones clínicas y de sintomatologías, sino de situaciones familiares, relaciones sociales, que fue realmente cruel. Hace ya 10 meses que empezamos esta andaina, 6 técnicas en cuidados auxiliares de enfermería y 6 enfermeras. Al principio no había un punto físico de coordinación del COVID, entonces las llamadas las recibíamos nosotras, íbamos anotando todo en una libreta y luego íbamos pues, desde el Barqueiro a Monfero realizando las PCRs. Esto fue cambiando, aumentaron los equipos, ahora somos 8 equipos y bueno, a veces con lluvia, con frío, pero fuimos superando todos los retos que se nos plantearon y creo que eso ha sido gracias al buen trabajo en equipo, al humor que nunca nos faltó y eso apoyándonos unos a otros. El hecho de ver a gente aplaudiéndonos a las 8 de la tarde todos los días fue algo muy emocionante, es algo que nos daba muchos ánimos porque al principio lo pasamos mal, incluso a veces llorábamos, llegábamos a casa y estábamos mal y eso pues nos dio siempre ánimo. Cuando empezó el COVID íbamos con miedo a esas plantas, que no sabíamos a lo que nos íbamos a tener, ¿no? Entonces, gracias al personal de las plantas que nos fueron adiestrando y se portaron muy bien con nosotros, pues fuimos sacando todo lo que pudimos adelante. Gracias a los compañeros que hicimos una piña muy grande, salimos adelante. Y entonces se agradece este gesto, por eso gracias a todos. Quería agradecer a todos mis compañeros de Medicina Preventiva el trabajo realizado durante todos estos meses y la colaboración que hemos tenido además con profesionales de otras especialidades a la hora de realizar los rastreos de pacientes infectados y las cuarentenas. Quería decir que seguimos en pandemia, que aunque tenemos la perspectiva de la vacuna ya aquí, que es una realidad, animar a las personas que se vacunen en el momento que se les ofrezca la misma y sobre todo que sigamos manteniendo las medidas recomendadas de distancia social, uso de mascarilla
higiene de manos y ventilación de espacios cerrados. En primer lugar, me gustaría agradecer este nombramiento, este reconocimiento y simplemente, como otros compañeros ya habrán dicho, ha sido un año duro y diferente, pero nos ha demostrado que tanto profesionales sanitarios como no sanitarios nos tenemos que adaptar a los diferentes cambios que acontecen y eso hemos hecho. Desde el punto de coordinación, que nació un viernes a última hora de la tarde, durante más de 10 meses nos hemos estado adaptando a los diferentes protocolos, a los diferentes cambios, y hemos puesto en valor pues, otras cosas que antes no se utilizaban, como el seguimiento telemático, la educación sanitaria a los pacientes a través del teléfono, etc. Simplemente me gustaría decir que aunque yo represento al punto de coordinación en estos premios, pues es un trabajo en equipo y que sin todas mis compañeras esto no sería posible. La situación esta tan especial que hemos vivido ha afectado a todas las unidades y a todos los servicios del área sanitaria. La verdad que unos han aportado lógicamente mucho más que otros, unos con un granito de arena suficiente, bueno, pero otros han dado montañas de todos los días de trabajo. Ha sido una situación que ya lleva 10 meses, hubo una pequeña tregua en verano, pero ha sido muy exigente, con mucha presión, con una exposición de los profesionales a un riesgo importantísimo sobre su salud, sobre su propia vida, ¿no? Y la manera de superar esto, pues para mí lo más importante y la clave fue en el trabajo que han hecho en equipo, el haber trabajado y apoyarse en el compañero. Si no, esto pues no se hubiese conseguido. Pienso que son el mejor ejemplo de que Ferrol mola, y por desgracia aún queda bastante y pienso que hay que seguir con los ánimos ahí arriba. Muchas gracias por este reconocimiento al trabajo realizado por Atención Primaria. Ha sido un año muy duro en el que hemos tenido que adaptar nuestra labor al control de la pandemia, a detectar, diagnosticar, rastrear y hacer el seguimiento de los pacientes COVID positivos que no precisaban ingreso hospitalario y a sus contactos, sin olvidar por ello de las patologías de nuestros pacientes. Los sanitarios estamos agradecidos y reconocemos el trabajo realizado por todos los sectores de la población para contribuir a este control de la pandemia. Al igual que el resto de los médicos de familia, nos hemos tenido que reinventar para hacer frente a una situación completamente nueva y desconocida. Por eso, me gustaría destacar el enorme esfuerzo de mis compañeros, no siempre bien comprendido, para adaptarse a una situación nueva en la atención médica y también para garantizar la asistencia en condiciones de gran incertidumbre y por momentos de gran precariedad en medios humanos y materiales. También quisiera ofrecer nuestro cariño y comprensión a todas aquellas familias que sufren la pérdida de algún ser querido. Por último, ahora que empieza la vacunación, por favor, sean prudentes. Durante toda esta pandemia ha cambiado nuestra forma de trabajo, pero sobre todo lo prioritario era facilitarles los trámites administrativos a los pacientes y transmitirles sobre todo tranquilidad. En este grupo no sanitario pues tendré que destacar a todas las categorías, que en este caso los celadores, que han estado en la planta de acceso al ambulatorio durante toda la pandemia y aún continúan. Y, por supuesto, también los administrativos como jefa de grupo de ellos. Y para lo que nos queda, pues solo me cabe decir que mucho ánimo para todos y todas. Desde la Junta de Personal queremos unirnos a este tan merecido reconocimiento. Este año 2020 nos ha dejado una pandemia muy difícil de olvidar. Desde el comienzo nos ha cogido a todos desprevenidos, con falta de recursos. Pero a pesar de ello, fuisteis capaces de hacerle frente. La dedicación y entrega de todo el personal del área sanitaria de Ferrol es digna de alabar. Ánimo, gracias. Mil gracias, compañeros, compañeras. Queremos agradecer desde el Servicio de Informática esta distinción para todo el personal del área sanitaria, que es el resultado del buen trabajo realizado por todos los colectivos y que en nuestro caso ha supuesto la implementación de toda una nueva infraestructura de hardware y software para que los profesionales pudiesen teletrabajar.
así como la gestión de una enorme cantidad de datos generados por los nuevos sistemas de información que fueron necesarios crear para dar soporte a nuestros compañeros para la gestión de la pandemia. Muchas gracias. El trabajo de mi servicio durante esta pandemia ha consistido en prestar apoyo logístico a toda la actividad asistencial en temas como gestión de residuos, limpieza, seguridad, traslado de mobiliario, y como todo el personal hemos trabajado bajo presión y con miedo. Y queremos agradeceros que hayáis contado con nosotros para participar en este acto. Quería agradecer este premio que recibimos los técnicos auxiliares de la UCI del arquitecto Marcide, que por supuesto queremos compartir con nuestras compañeras enfermeras, junto con los médicos, con los celadores y por supuesto con nuestro secretario, que si no se va a enfadar. El trabajo nuestro del día a día lo conocemos, claro, pero es que esto fue totalmente nuevo, nos desbordó, salíamos y no sabíamos bien a lo que nos enfrentábamos. Entonces, por eso, muy agradecidas por el premio, pero el premio es muy merecido. Hoy es un día de agradecimientos. Agradecer al Concello de Ferrol la distinción que nos entrega a todos y cada uno de los trabajadores de esta área sanitaria por la labor realizada a lo largo de todo este año, un año que ha sido muy duro para toda la población. Señor alcalde, le ruego haga partícipe de este agradecimiento a todos los miembros de su corporación. Un agradecimiento muy especial a todos los técnicos superiores de laboratorio por su trabajo y esfuerzo. Sin vosotros esto no sería posible. Gracias, equipo. Recibimos esta distinción con orgullo, pero también con responsabilidad. Responsabilidad que queremos hacer partícipe también a toda la población. El sistema sanitario somos todos y por eso todos debemos de ser copartícipes en la lucha contra la COVID. De nuestro comportamiento individual se genera una actitud colectiva que tiene que servir de freno y contención contra esta pandemia. Todos juntos lo conseguiremos. Quiero agradecer en nombre de mis compañeros y en el mío este reconocimiento que se hace a nuestro trabajo. Fue un año muy duro para todos. Pasamos momentos de miedo, de incertidumbre, donde no podíamos flaquear porque los pacientes necesitaban de nuestro cuidado y de nuestro apoyo. Pero lo importante es que aprendimos que trabajando codo a codo, unidos y en equipo, se puede salir adelante. En eso estamos y vamos a ganar esta batalla. Muchas gracias. En primeiro lugar, no nome de todos os compañeiros, especialmente no nome da Unidade de Cuidados Intensivos, quero agradecerlle ao Concello de Ferrol a concesión dese premio. Todos os premios son importantes, os aplausos son importantes, pero aproveito para lembrar que o máis importante para nós é o cumprimento das normas. A COVID cambiou a nosa forma de traballar, pero creo que elevou a outro nivel a palabra compañeirismo. E cada un de nós está aquí para coidar de vós, pero nestes meses duros tamén nos coidamos entre nós, e moito. Entonces, gracias, compañeiros e compañeiras. Isto é un traballo en equipo, un equipo do que formades parte todos vós tamén. Entonces, pido, por favor, que sexades responsables, que nos axudedes a coidarvos e que este é un barco no que estamos todos xuntos e que só xuntos poderemos salir daqui. Pois xa remato, Reis Magos. Só queda darvos o meu agradecemento, cando menos pola saúde. Porque se depende da miña tía e dos seus compañeiros, o virus ten os días contados. Ninguén fixo nada máis grande por nós facendo tan pouco ruído. O menos que podemos facer por eles é seguir cumprindo ata que todo isto acabe e volvan os bicos en luvas. Namentres, dicirlles a elas, a eles, a vós, que estareis sempre agradecida.
Emociona escoitar algunhas das testemunhas, de logo coídense moito todos e todas. Chega o momento de entregar eses galardóns aos representantes de todo ese enorme colectivo. Foron moitos os compañeiros sanitarios e non sanitarios, facultativos e non facultativos que apareceron neste vídeo, pero son moitísimos máis. É unha inmensa familia. Chega o momento de recoñecer cos galardóns Ferrolán do Ano todo ese traballo e o que queda aínda de facer para superar este COVID-19. Ángel Mato, alcalde de Ferrol, e Antonio Golpe, o primeiro teniente de alcalde do Concello de Ferrol, entregan a distinción Ferrolán do Ano 2020 ao personal non sanitario. Recolle en nome deste colectivo o galardón don Andrés Rei Jove. Pido para él e para todo o colectivo que representa un forte aplauso. Andrés Rei Jove, en nome de todo o persoal non sanitario, recollendo ese pergameo, esa pescadería de Ucha, precisamente neste ano que adicaremos o insigne arquitecto ferrolá. E xa sin máis, unha vez que os compañeiros fotógrafos teñen feito esta foto deste momento tan agradable, ten a palabra Andrés Rei Jove. Hola, buen día. Muchas gracias por este reconocimiento al trabajo colectivo. La verdad es que es un honor, pero es un honor que ojalá no hubiésemos recibido en este contexto. Eso significaría que iniciaríamos el año mucho más sanos, más despreocupados y seguramente más felices. La realidad es que faltan muchos de nuestros vecinos. Otros están enfermos, muchos ansiosos, preocupados, y la tristeza se pasea por nuestras calles. Gracias en nombre del colectivo que orgullosamente represento hoy aquí. Gracias en nombre de todo el personal no sanitario, personal del mantenimiento, servicio al que pertenezco, de cocina, de lavandería y costura, limpieza, transporte, seguridad, prevención de riesgos laborales, telefonistas, peluqueros, celadores, personal de gestión, técnicos y administrativos, informáticos. Una pléyade de personas imprescindibles para el funcionamiento de un sistema tan complejo como el formado por el Hospital Arquitecto Marcide, el Hospital Naval, el Hospital Profesor Novoa Santos y todos los centros de salud y PAC que forman el área sanitaria de Ferrol. Gracias, porque lo siento, creo que todos lo sentimos, como un reconocimiento al trabajo de muchos profesionales que mediante el esfuerzo, el trabajo y la formación, sin necesidad de falsos heroísmos y pocos probables milagros, consiguen mantener funcionando 365 días al año el sistema público sanitario. Esta triste plaga, gracias a Dios, ha traído alguna cosa positiva. Gracias al bicho, ahora se habla de sanidad y de ciencia, y ya era hora de que copase el interés, que se examinase su importancia en la esfera pública. La pandemia también nos ha reafirmado en la bondad del trabajo colectivo, en el peso vital de muchas actividades para conseguir un bien común. Un recordatorio de la necesidad mutua para salir adelante y la enorme importancia, yo diría que capital, de la sanidad pública. El coronavirus está siendo una tremenda prueba de estrés para todos. Nosotros hacemos nuestro trabajo a la luz de la ciencia, lo mejor que sabemos y lo mejor que esta extraña situación nos permite. Queda todavía mucho camino, pero ya menos. Pero solo si sumamos, si colaboramos, si nos protegemos, si el esfuerzo de las personas se une al esfuerzo colectivo, podremos cerrar este horrendo capítulo. El siguiente desafío, y ya estamos en ello, será continuar reforzando la sanidad pública. Y solo añadir, para un hijo del barrio de Esteiro y del Campón, nacido en Llaranes, en Asturias, este es el mayor reconocimiento que pueda recibir en nombre de mis compañeros y el mío propio. Muchas gracias.
Novamente, chamo ao alcalde de Ferrol, Ángel Mato, en este caso, xunto con Lara Méndez, alcaldesa de Lugo, van facer entrega da distinción Ferrolán do ano 2020 ao persoal sanitario non facultativo. Recolle este galardón en nome deste colectivo citado, Gemma García Rivera. No nome deste colectivo, primeiro a foto, primeiro facemos a foto. Está, compañeiros, de acordo. No nome deste colectivo, o do persoal non facultativo, valles a dirixir a palabra Gemma García Rivera. Señor alcalde, señor conselleiro de Sanidade, señores membros da corporación e autoridades presentes, amigos e compañeiros. Se de algo sabemos os profesionais de enfermería, tanto na primaria como na hospitalaria, é de ter que asumir incertezas a cotío. Somos expertos en atender e coidar aos nosos pacientes, en calquera circunstancia e situación clínica. Tamén de lidiar con enfermedades infecciosas e contaxiosas. As enfermeiras e TCAEs somos un importante recurso terapéutico do noso sistema sanitario. Integramos coñecementos e habilidades específicas con grande actitude e aptitude profesional, aínda que sen descoidar o aspecto afectivo das persoas. Ao longo da nosa traxectoria profesional, afrontamos múltiples riscos. Por citar só algúns, a epidemia anual da gripe, a tuberculose, hepatite, VIH, antrax, enfermidade das vacas tolas, gripe aviar, ébola. Porén, esta é a primeira vez que nos atopamos con unha pandemia con estas consecuencias. Aló van tantísimas vidas. Os nosos máximos respectos para elas e eles, e o cariño máis afectuoso para as súas familias. O gran número de contaxios e de enfermos reclamou para si en exclusiva moitas camas hospitalarias, detraídas da función sanitaria a que estaban adicadas, e tamén o establecemento de novos circuitos nos servizos. Cando en marzo, de súpeto, se declarou o estado de alarma e comezou o confinamento, temos de recoñecer que vivimos momentos moi duros. Supúxonos un enorme desafío a nivel profesional, pero non foi menor a desestabilización e os medos no terreo persoal e familiar, igual que a todos vós e a poboación xeral. Pois sí, sentimos medo, inseguridade, illamento. Somos persoas da mesma masa que vós e temos fillos, pais, avós e amigos. Pero como noutros momentos da nosa historia, unha vez encarado o medo inicial ante situacións de vulnerabilidade e fragilidade, que nos veu rescatar do desánimo foi o apoio e a solidariedade de todos vós, a comunidade e a sociedade na que estamos inmersos. Que grandes sodes. Tivemos, para ben e para mal, un bombardeo continuo de información do que estaba a suceder. Empezamos a escoitar palabras como resiliencia, resistencia, reinventarse, confinarse, cuarentenas, PCRs. Tamén puxemos en práctica o que dicimos todos os anos para a gripe: lavar as mans a miúdo, protexer a entrada das vías aéreas con máscara, mellorar as normas de hixiene, distanciamento. Viñeron os aplausos, os donativos, as chamadas de ánimo, a confianza. Que sería de nós en tantos momentos vividos ao longo deste ano sen o apoio de todos vós, os que nos rodeades? Todos destes mostras da cordial preocupación polos profesionais sanitarios e pola sanidade,
dende o núcleo máis achegado da familia, pasando por toda a comunidade da que formamos parte, ata o común de toda unha nación. Todos tomamos conciencia, máis do que nunca, da absoluta necesidade de estarmos unidos e de asumirmos responsabilidades conxuntas para sairmos adiante, vendo de non cansarmos nin de caermos. Aínda sabendo que cometemos erros, puxemos mans á obra sen tregua para superarnos a nós mesmos e mellorar cada día os nosos procedementos e a xestión dos recursos. Sempre se di que non se valora o que temos ata que o perdemos. Pois ben, esta pandemia ensinounos o valor da saúde e a necesidade de preservar unha sanidade pública, universal e de calidade. Tamén o inmenso don da liberdade, do acompañamento, dos coidados, das despedidas, dos duelos. A día de hoxe podemos afirmar que melloramos os nosos coñecementos, temos xa unha vacina e, polo tanto, ábrese un novo horizonte. Pero non podemos baixar a garda. Hai detrás un altísimo prezo en vidas humanas. Temos de seguir responsabilizándonos, coidando e coidándonos. Temos que protexer os valores que a nosa sociedade considera esenciais, sen dar nada por sentado, para estar atentos e non perdermos os logros que tanto tempo e esforzo levou conseguir como cidadáns, en especial no terreo social e da saúde. Estamos aquí hoxe recibindo un recoñecemento público a un mérito que pon en valor a importancia que a comunidade de Ferrol, representada no seu concello, dá á sanidade pública e aos profesionais que a conforman. Como enfermeira e supervisora dun servizo de urxencias, síntome sumamente agradecida por este premio e son moi consciente de formar parte nesta pequena representación de tantos profesionais que multidisciplinariamente se implicaron e que asumiron riscos, sendo responsables e solidarios no traballo a desempeñar. Xa só me faltan os agradecementos. Grazas a todos os presentes neste acto. Somos un gran equipo. Grazas Ángela, Luís e Isa, sempre indo un paso por diante para que non nos faltaran os equipos de seguridade. Só podemos sentirnos agradecidas e agradecidos e salientar o valor de afrontar como comunidade calquera problema que xurda e máis desta entidade, pois ante o medo paralizante, só a unión, a fraternidade, o calor emocional e a colaboración poden traer esperanza e vías de solución. E non quería rematar esta intervención sen mencionar quen para min foi un gran profesional de enfermería nesta área. O meu compañeiro na urxencia e nos últimos anos como supervisor de garda, Juan Calvo. Quen te iba a decir, Juan, que uno de La Coruña iba a terminar nombrado Ferrolano del Año? Esteas donde esteas, o meu gaiteiro favorito, neste premio tamén estás ti. Lembrarémoste sempre. Moitas grazas. Penso que estamos a recibir unha grande lección de todo este colectivo que é capaz de, por enriba de pluralidades, unirse todos a unha para facer fronte a unha pandemia como a que estamos a vivir. E penso que de aí debemos de extraer unha gran lección como sociedade, que si necesitamos estar unidos para afrontar conxuntamente este reto que temos por diante. Entregamos ese último galardón, Ferrolán do Ano, novamente. Chamo ao alcalde de Ferrol, Ángel Mato, en este caso, o conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, que entregarán a distinción ao persoal sanitario facultativo que recolle, en nome deste colectivo, Sabela Sánchez Trigo.
No nome deste colectivo, o do persoal sanitario facultativo, vailles a dirixir a palabra Sabela Sánchez Trigo. Bueno, tócame de última e xa casi está todo dito. Ante todo, bo día. Cando afrontei este momento non tiña moi claro que o que vos iba a contar. Grazas, ante todo, polo recoñecemento sincero ao noso labor. Vimos de tempos difíciles, moi duros. A pandemia chegou á nosa vida como un tsunami. Arrasou con todo, coas nosas vidas e con nosa forma de traballar. Nada é como antes. Só podo falarvos desde a miña humilde experiencia e a das persoas que me acompañaron neste labor. En marzo, case do día para a noite, atopámonos de repente con algo novo. Non estábamos tampouco no mellor momento, xa que todo o sistema sanitario se estaba a recuperar das secuelas dunha crise económica que de algún modo na que de algún modo todos nos vimos involucrados. Apareceu unha nova enfermidade da que non coñecíamos nada. Cada día recibíamos novas aportacións científicas que nos tiñamos que apresurar a incluir en protocolos, aplicando o noso saber profesional e aprendendo sobre a marcha. Nunca antes vivíramos unha situación igual. Sentimos a incertidume e o medo que vimos reflexados tamén nos ollos dos nosos pacientes. Sentimos os aplausos que nos emocionaron cada día, chegaron os dibuxos cos mensaxes de ánimo das nenas e dos nenos que encerrados nas súas casas atopaban un momento para acordarse de nós. Sentimos tamén o apoio de todos os demais profesionais que fora das plantas e as unidades COVID mantiveron no posible a rutina na atención ao resto das patoloxías, ao resto dos enfermos, as outras vítimas da pandemia. O mundo parou e nos non. Desde marzo ata agora cambiou case todo. A nosa vida, os protocolos, o hospital, nada é o que era, pero atopamos algo fundamental que quizás xa existía, pero estaba escondido, o noso equipo. Eu, persoalmente, descubrín non só que traballaba con excelentes profesionais de todas as categorías, senón que, ademais, traballaba con algunhas das mellores persoas que hai no mundo. Persoas capaces de estirar a súa xornada laboral para que todos os pacientes illados que non teñen medios propios poidan falar coas súas familias o día de Noiteboa. Persoas capaces de acompañar a unha filla para que se despida para sempre da súa nai. Persoas capaces de coller a man dun paciente nos seus últimos minutos cando lles di que ten medo de morrer só. Persoas capaces de sosterte cando en realidade a realidade é demasiado dura para poder soportala. Unhas leonas, persoas normais, capaces de facer cousas extraordinarias. Con este equipo e con estas persoas aprendín que temos a capacidade de enfrontarnos a calquera cousa. Hoxe vivimos tempos de esperanza. A chegada das vacinas ábrenos un novo horizonte. Pero isto non é o final. Non é ni sequera o principio do final. Pero poderá ser o final do principio. Aínda nos queda un longo camiño por diante. Continuemos con responsabilidade. Coidádevos e coidádenos. Moitas grazas. Que importante escoitarvos, que importante sentirvos e saber de como estades a vivir este momento. Grazas, de verdade, de corazón, no nome do Concello de Ferrol, penso que en nome de todos e cada un dos cidadáns de Ben, noraboa a todos e todas por este galardón ferrolán do ano máis que merecido. Para todos vos, este tema que interpretan Mos e Bea Rivas, dedicado aos heróis, Heroes, de David Bowie.
I will be king, and you will be queen. For nothing will drive them away. We can be them just for one day. We can be heroes just for one day. I wish you could swim like the dolphins, like dolphins can swim. Through nothing will keep us together. We can be them forever and ever. Oh, we can be heroes just for one day. I will be king, and you will be queen. For nothing will drive them away. We can be heroes just for one day. We can be us just for one day. I can remember standing by the wall, and the guns should about your heads, and we kissed as through nothing could fall, and the same was on the other side. Oh, we can be there forever and ever. Then we could be heroes just for one day. We can be heroes just for one day. We can be heroes just for one day. We can be heroes just for one day. Imos chegando ao final deste acto antes de rematar, aínda que quero facer un inciso aquí, agarden ata o final, porque logo de que rematen os discursos temos un final moi especial que non quero que perdan de ningún modo. Como decimos, chegamos ao final casi deste acto para escoitar agora ao conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña. Señor alcalde de Ferrol, señora alcaldesa de Lugo, membros das corporacións municipais de Ferrol e Lugo, persoal da área sanitaria de Ferrol, señoras e señores, en primeiro lugar, agradecer profundamente ao Concello de Ferrol e ao seu alcalde, neste caso, e a toda a corporación municipal, que me permita estar hoxe aquí sumándome a este recoñecemento aos profesionais sanitarios da área sanitaria de Ferrol. Recoñecemento que, por suposto, fago extensivo no nome da Xunta de Galicia, dos traballadores da Consellería de Sanidade e creo que tamén do resto das áreas sanitarias de Galicia que comparten con vos este recoñecemento. Nese recoñecemento vou comenzar recordando unhas palabras do escritor austríaco Stefan Zweig. Ser héroe significa tamén loitar contra un poderoso destino. Parabéns por este recoñecemento aos profesionais da área sanitaria de Ferrol, que non foi máis que evidenciar a grandeza de voso traballo, toda a vosa entrega e todo o voso compromiso na loita contra este poderoso destino que se volveu en pandemia.
É un recoñecemento que ten nome e apelidos, os de cada un de vos, Andrés, Gemma e Sabela, e o personal que conforma esta gran familia da área sanitaria de Ferrol, e que ven de ratificar o que durante estes longos meses puidemos comprobar, que estamos ante un equipo excelente pola súa valía profesional e pola súa inmensa humanidade. Unha humanidade que quedou reflectida nas vosas mans, nas vosas palabras e na vosa mirada. Unhas mans que serviron de soporte para o enfermo, lóxicamente, separado de todas e de todos. Unhas mans cheas de agarimo que o achegaban ás súas familias cando non podían estar preto deles, e unha mirada de esperanza e de futuro. Pensar no ano 2020 é pensar nun ano para esquecer. Demasiada dor, demasiado drama, demasiadas familias rotas, demasiadas vidas truncadas, demasiada morte. Pero 2020 tamén será recordado como ano do aplauso generalizado aos nosos profesionais da saúde, o aplauso a todos vos. Porque se algo nos fixo ver esta pandemia que sabíamos que erades, sin ninguna dúbida, necesarios, e agora sabemos que sodes imprescindibles. Por iso, non hai recoñecemento ni agradecementos suficientes para poñer en valor todo o que destes nestes longos meses na trincheira da pandemia, loitando corpo a corpo contra o virus, un inimigo descoñecido ata este momento. Por iso tampouco hai recoñecemento nin agradecementos suficientes para destacar toda a vosa valentía, coa que lle plantastes cara ao medo, á incerteza, ao estupor e ao cansanzo. Sodes excelentes, a pesar das duras adversidades non vos rendestedes nunca e destes sempre o mellor de vos, día tras día, sen descanso e sen mirar as agullas do reloxo como algún de vos xa comentastes nos vosos discursos. Deixamos atrás o ano 2020 e iniciamos o 2021, o ano da esperanza. Coa vacina empeza o principio da fin. Hai apenas unha semana comenzábamos en Ferrol a vacinación na residencia de Caranza. E os profesionais do Servicio de Saúde volvedes de novo a ser os protagonistas. Do mesmo xeito que fostedes fundamentais a hora de facer fronte a esas novas e descoñecidas adversidades, tamén sodes clave para que o proceso de vacinación culmine con éxito. Se nos meses de pandemia non se trataba só de curar, senón tamén de cuidar, agora, ademais de aplicar os vosos coñecementos, debedes contribuir a vencer o escepticismo que moitas persoas poidan ter ante a vacinación. Debemos, entre todos, transmitirlles a confianza de que só así deixaremos atrás o medo e volveremos aos momentos de normalidade. Mais aínda segue a ser necesario que sigamos aplicando iso que tanto e tan ben nos define, o sentidiño. Non debemos baixar a garda, cuidando de nós mesmos e cuidando de todos. Justamente un día como hoxe, no que non é improbable que nos vindeiros días tomamos de novo medidas que nos axuden de novo a controlar, quero, e algún de vos o decía tamén, insistir nesta mensaxe de prudencia. A vacina está aquí, pero temos que ser probablemente máis cuidadosos que nunca. E daremos así tamén unha mensaxe de que nada pasou en vano. Non podemos esquecer aos 1.421 galegos, 90 deles ferroláns, que perderon a vida por mor do virus. Non os podemos esquecer nin a eles nin ás súas familias. Pero engadiría unha mensaxe máis, unha mensaxe de respecto ao voso traballo, para o que todos os calificativos se quedan pequenos. Vos mesmos definistes estes meses como durísimos, durísimos pola carga de traballo, durísimos polos momentos de impotencia, durísimos pola situación de incerteza ou durísimos pola crudeza da enfermedade. Por iso, para todos vos e por toda a vosa generosidade, correspóndenos como un pobo agradecido ser máis responsables que nunca, cumprir sen excepción todas as recomendacións sanitarias e deixar para mañán o que non se pudo facer hoxe. Porque salvar vidas é cousa de todos, acabar co virus é responsabilidade tamén de todos. Dicir que esta pandemia cambiou todo é dicir unha obviedade, pero así foi. Mudou a forma de relacionarnos, a forma de traballar, a forma de desplazarse ou a forma de estar en familia. E con ela tamén mudou a xestión sanitaria. Quero agradecer especialmente tamén o traballo do equipo directivo da Xerencia Sanitaria de Ferrol, co Dr. Ángel Facio frente. Esa xestión sanitaria situouse no centro de todas as prioridades e dirixiu, como pode ser de outro xeito, tamén a nosa acción de goberno na Xunta, sempre apoiada polo Comité Clínico e que foi e segue sendo a voz experta de todas e cada unha das nosas decisións, meditadas e asustadas á realidade e que de cada lugar na nosa comunidade autónoma. Tamén especial mención aos 3 membros do Comité Clínico que son de área sanitaria de Ferrol, o xerente, o director de enfermería e o xefe de servicio de uroloxía.
A nosa principal motivación foi e segue sendo garantir a capacidade asistencial e asegurar que en Galicia e en Ferrol non houbese que escoller entre pacientes e que todos eles foran tratados con todos os medios disponibles e con máximo esforzo para preservar a súa vida e a súa saúde. Pero ningún destes obxectivos serían acadados sen vos, sen a vosa implicación e sen a vosa entrega, porque con vos e grazas a vos o sistema sanitario galego funcionou, chegou aos nosos enfermos e deu unha resposta de calidade. Galicia conta hoxe cunha sanidade que ofrece unha atención primaria e hospitalaria de primeiro nivel, cunha sanidade que forma magníficos profesionales, para mostra todos vos, cunha sanidade innovadora e unha sanidade que investiga, como ben recordaba a alcaldesa de Lugo no seu discurso, cunha sanidade que aposta pola prevención, ahora máis que nunca, e pola promoción da saúde a través da educación en hábitos saludables. E conta, sobre todo, cunha sanidade na que a persoa, o paciente, está no centro de cada un das nosas decisións. Pero insisto que todo isto non é casual. É froito dunha labor dun extraordinario equipo formado por máis de 40.000 profesionais que contribúe a que o noso sexa un sistema de saúde sobresaínte. Pero, como dixen, a pesar de que a pandemia afectou a todos e a todas e que de as prioridades se reconfiguraron nos últimos meses, o noso compromiso cos servicios públicos e concretamente co ámbito sanitario sigue intacto. Temos a vontade política, contamos con grandes xestores e tamén cos profesionais competentes e comprometidos. Así que dende a Xunta e concretamente dende a Consellería de Sanidade temos de cara a este novo ano a nosa obriga e o compromiso firme de seguir mellorando as infraestructuras sanitarias, nomeadamente na área sanitaria de Ferrol, dándolle un impulso ás obras do hospital e tamén nos centros de saúde do contorno como os que están ahora mesmo en obras. E, por suposto, continuar investindo en innovación, tecnoloxía de vanguarda, fortalecer a aposta pola docencia e investigación e tamén, como non, mellorar as condicións de traballo dos profesionais sanitarios mellorando a estabilidade. Se hai algo que une a todos os que estades hoxe aquí é que compartides unha mesma inquietude, dar o mellor de vos para manter e, se cabe, incrementar este nivel asistencial de calidade. Unha das moitas cualidades que vos engrandece como profesionais é que fostes capaces de poñervos no lugar do outro. Sentistes vosa a dor e tamén fixestes vosa experiencia coa enfermedade. Con este exemplo, as xeracións futuras teñen en todos vos un espello no que mirarse. Por iso, agradezco a oportunidade que me brinda o Concello de Ferrol novamente e o seu alcalde, co que compartimos moitas conversas para facer o seguimento da evolución da pandemia, tamén, por suposto, coa alcaldesa de Lugo, e que, por desgracia, teremos que seguir falando deste mesmo tema, ainda que esperemos, como decía antes, que se xa por pouco tempo, non? Por lo tanto, agradecer esa oportunidade que decía ao principio de poder feitaros en persoa por agradeceros o vosso traballo, todo o compromiso, toda a dedicación, todo o agarimo e toda a profesionalidade que pusestes e poñedes en todo o que facedes. Gracias infinitas. Remata esta quenda de intervencións institucionais o alcalde de Ferrol, Ángel Mato Escalona. Ben, chegamos ao final deste acto. Reitero o agradecemento á alcaldesa, conselleiro, homenaxeados, compañeiros de corporacións de Lugo e Ferrol. Gustaríame, por fin, a esta ceremonia, expresando un desexo de que de hoxe en un ano volvámonos a reunir neste escenario, amigos de Lugo, cos ferrolás e coas ferrolás máis destacados neste teatro Jofre cheo. E que, por enriba de todo, podamos celebrar dunha vez por todas o remate desta pandemia e a volta a nosas vidas como sempre foron. Xuntos estou ben certo de que conseguirémolo. Vivimos tempos convulsos e os efectos da COVID viñeron a agravar certas tendencias procedentes de épocas que pensábamos xa superadas. Non podería deixar hoxe este teatro
esta ocasión sen referirme a feitos como de onte en Estados Unidos. Feitos que hai algúns anos serían impensables. Hoxe aquí se falou de Stefan Zweig. Hoxe aquí se falou de fraternidade. Fraternidade imprescindible para camiñar nas nosas vidas, dentro da diversidade, dentro das diferenzas, que son lexítimas, pero sen dogmatismos, sen populismos, sen confrontación, sen violencia, nin verbal, nin física. Temos que comprender que xustamente cando os momentos son difíciles debemos manternos unidos como sociedade, confiar na fortaleza das nosas institucións. Hoxe máis que nunca, xa non solamente somos Europa, somos un mundo que está a traballar e a pelear contra un virus descoñecido que nos causou moita dor. A defensa das ideas propias e o debate político deben de estar afastadas da confrontación gratuita, fundamentarse no respecto ás lexítimas diferencias. Sen esa premisa, a democracia non perdura. O exemplo de onte foi histórico. Increíble. Increíble. Dúcias de persoas arrastradas polo populismo entrando, na lexítima casa da democracia soberana. Insisto, xuntos se fan as cousas boas. Todo o que fomos quen de construir en Europa con este modelo de Estado social e de dereito e que temos que manter. Que este sexa o derradeiro San Xiao con unha excepcionalidade que todas e todos queremos deixar atrás. Grazas infinitas, como tamén se dixo. Grazas infinitas a vos, a quen representades, a esta sanidade pública que todos xuntos construímos e, sobre todo, grazas tamén a toda a cidadanía por este ano tremendamente difícil. Ben, pois chegamos prácticamente ao final. Temos unha pequena sorpresa, unha grande sorpresa para o persoal homenaxeado, tanto para o sanitario como non sanitario, facultativo, non facultativo, para todo ese gran colectivo que hoxe é galardoado con ese Ferrolán do ano. Un grupo de músicos de Ferrolterra, xente que tamén o está pasando mal con todo ese problema que ten o oído cultural para poder facer música ao vivo, xuntáronse para compoñer e interpretar unha peza que hoxe é estrea mundial. Está dedicada a todo o persoal da área sanitaria de Ferrol. Leva por título Es por ti. A letra é de Carlos Mosquera, de Mos, a música de Mos é Dani Abeledo. Dani Abeledo e Mos tamén están na produción, foron grabadas todas as tomas deste vídeo que imos ver en RR Studios, estudios de grabación de Ferrol, por Dani Abeledo e Melo García. Participan moitos músicos ferroláns. É como un We Are The World, pero adicado, neste caso, ao persoal sanitario. A batería Marco Sánchez, o baixo Rafa Pereira, as guitarras de Javi Amor e Melo García, o piano de Hugo Martínez, o órgano de Dani Abeledo e as voces de Bea Rivas, que hoxe nos acompaña, Susana Adalid, Rebeca Bouza, Irene Amador, Mos, Óscar Fojo, Isma Taboada e Xan Padín. Como digo, estrea mundial, adicado a todos vos, os que estades aquí en riba do escenario e os que están no patio de butacas, representantes dos diferentes sectores do persoal sanitario. Esto vai por vos, é por vos, es por ti.
no me vuelvas a aplaudir. Si el aplauso no es sincero, ya sé que resistiré. ¿Qué remedio que me queda? Y aunque me pueda miedo, seguiré. Porque no queda otra que seguir, no queda otra que luchar, pero no somos héroes. Para nada somos héroes, sangramos y lloramos igual que tú, igual que tú. Si es que de caer me levantaré otra vez, y aunque me duela, me volveré a vestir este uniforme blanco. Si lo he sudado tanto, es por ti. Es por ti. Y ahora haz algo tú por mí, en vez de animarme tanto, mejor quédate en casa. Y habrá tiempo para fiestas, ya se ve la luz más cerca, ya está aquí, ya está aquí. Y si es que de caer me levantaré otra vez, y aunque me duela, me volveré a vestir este uniforme blanco. Si lo he sudado tanto, es por ti. Me volveré a vestir este uniforme blanco. Si lo he sudado tanto, es por ti. Es por ti. Ha sido por ti. Señoras e señores, estamos xa no final deste acto do San Xiao que tivemos que celebrar con moitas limitacións por mor da pandemia, do coronavirus, do COVID-19, pero que estou seguro foi seguido por moitos ferroláns e ferrolás por YouTube. No nome do Concello, grazas por acompañarnos e grazas, por suposto, a este maravilloso dúo que hoxe nos puxo a banda sonora e que tamén vimos neste vídeo. Nesta conmemoración non podemos hoxe degustar o típico arroz con leite, o postre que agocha as súas raíces na historia da nosa cidade, pero quedan convidados a degustalo na vindeira edición. Por favor, eso sí, agarden todos un segundiño.
Nos asentos, porque queremos facer esa foto de familia. Hoxe non lles vamos a pedir que se xunten, todo o contrario, lles pedimos aos que están no patio de butacas que se poñan en pé e que miren hacia o fondo do teatro, todos, por favor, de pé, para facer unha foto de familia en lembranza deste acto cos homenaxeados e homenaxeadas. A quenes están no escenario tamén lles pedimos que se poñan de pé xunto ás súas sillas mirando hacia o fondo. Ali vemos aos fotógrafos que están xa preparados para inmortalizar esta instantánea deste atípico día de San Xiao 2021. Grazas a todos por estar con nós. Feliz San Xiao, feliz 2021. Grazas.